flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unha mamá moi particular. Ganei eu! Aí vou! Aí ganei outra vez! E non ías ganar, normal. Eu despois das clases acabo sempre derreado. Non, o que pasa é que ti tes moi mal perder. Ah, que eu saiba non perdín nada, que a carreira non terminou. Querlo desquite? Pero ollo, que desta volta temos que voar de costas. Claro que listo, como de costas és máis rápido que a min. Pois veña unha carreira a toco, tú contamos ata Moi ben. 3. 1, 2, 3. Trampulleiro! Espera! Corre que te pillo! Aquí estou. Cuidado, que tes nafra. O que? Willy! Willy, mancácheste. Acaeche moito esa maquillaxe. Xa, e sabe de lamber os bicos. Deixa de enredar, que non chegamos á meta. Prepárate. Un punto do dereito, un punto do revés. Xa, polo dereito, polo revés. Ai, como era? Polo dereito do revés ou sería polo revés do dereito? Ai, non son capaz de traballar cando teño fame. Hai que encher o estómago. A ver, que dixen que ia facer agora? Ai, sí, quería acabar de tecer esta peza. Willy, vaite lavar, oh, que estás todo porquiño. ¡Cuidado! ¡Maya! ¡Socorro! ¡Willy! ¡Cólleme polas patas, Bully! ¡Ay! ¡Ay! Ah, chegou a hora de merendar. Non foi sen tempo. Vaya. Ai, vaite, Maya. Arre, carai. Escapou unha merenda polo aire. Pero que? É unha araña. Moi pequerrichiña. Hola, bonita. Que criatura tan preciosa veu parar a miña arañeira. O teu morado é como o meu. Onde andará a tua mamá? Mira que sorte tiveches, aparecín eu. És bonitísima, tes toda a pinta de ser femia. Moi falangueira non me pareces. Como a calceta. E tereiche que poñer un nome. Úrsula, gústache. A ver, gústache ou non? Sí, señora. Che, de señora nada. Tesme que chamar mamaíña Tecla. De acordo, mamaíña Tecla, pero son macho, non femia. Non pasa nada. É o que hai. Algún defectiño tiñas que ter. Willy. Prepárate, Shelby. Aí vai. Sí, vou dar un pase de cabeza. Mide, rapaces, hai que axudar a Willy. Tecla secuestrou, non? Tecla. Pois eu escuso ir porque para cando dea chegado alá foi. E ti, Ben? Eu teño que dar á boliña unha posta a punto. Como? Comprobar se xira ben para diante e para atrás. Pero Willy necesita axuda urxente. Maia, as bolas que xiran mal son un perigo. Para. Ainda vemos ter unha desgraza. De acordo. Alá vos. Grazas por nada. Rapaces, Tecla secuestrou a Willy. Temos que ir a axudarlle. Axudar a Willy.
Negativo. Xa, e iso por qué? Regra número 1. Está prohibido tomar decisións sen o consentimento do coronel. Pois daquela hai de falar co coronel. Negativo. Regra número 2. Está prohibido espertar o coronel cando bota a sesta pola tarde. En serio? Sí, unha vez deunos por ir e non sabes... Ti acordaste do antenazo que nos mandou? Vale, pero é que isto é unha urxencia. E se a Tecla lle dá por devorar a Willy? Como? Pois sí que sería unha pena. E aproveitando que non estades facendo nada, por que non me axudades? Negativo. Regra número 1. Está prohibido tomar decisións sen o consentimento do coronel. Como que irades alá vos? Grazas por nada. Como me vou amañar só? Carai, non lle podo fallar ao meu amigo. Ah, xa sei. Willy tiña razón, son ben saborosas. Ai. Vaya. Willy. Willy, estás ben? Maia, É como estabas dormido. E logo non te atou nin nada. claro que non. Que fas pintada de morado? Veño de incógnito para che axudar. Apura, vamos. Ai, non vou quedar aquí outro pouco. O qué? Pois sí, aquí estáse de pinga, Maia. Como? Pero se Tecla é malísima. Non, Tecla tráeme para comer canto eu quero. Déixame dormir todo o tempo e non teño que ir á escola. Pero ti és un abellón, Willy, e tes que vivir na colmea. Estou cheo de vivir na colmea e de aturar o mandaricas ese do ministro. Que pasa con Tecla? Se se dá conta de que non és unha araña, estás aviado. Tranquila, podo aprender. Ai, sí, aprender a ser unha cría de araña. Cachi, ven aí. Opches! Toma, Arquibaldo. Ai, que rico, mamaiña Tecla. E bolo de leitaruga, o meu preferido. Que se Gracias, mamaiña Tecla. Moi ben. Tes un apetito voraz, Arquibaldo. Vas dar nunha araña enorme, guapísima e, sobre todo, desapiadada. Atento, Max. Ai. Max, pero a ti que che pasa? Que non me sinto moi alá. Espera, Max. Non será que tes remorsos porque antes fomos uns cobardes e inventamos excusas para non lle axudar a Maia? Sí. Eu tamén. Eu? Sabedes que? Aínda estamos a tempo de axudarlles, rapaces. Teño moitísima sede. Tranquilo, pequirricho. Veño agora. Tampouco está ben que te aproveites dela. Agora dache pena. Leva anos meténdonos medo. Esa non é xustificación, home, veña, marchamos. Non quero. Arquibaldo, non fagas tantos esforzos. Recoiro, antes tiña mala vista, pero é que agora vexo o dobre. Outra cría de araña. Pero ti tes que ser femia. E vouche chamar Úrsula. Úrsula, pois mira para aí que non me máis chulo. A mamá Tecla quere vos aos dous. Que neno máis porquiño que non lavou a cara. Ai, mala chispa. Tiñasme ben enganada, lampantín. Veña, temos que marchar. Desagradecidos. Ai! Regra número 2. Está prohibido espertar o coronel cando bota a sesta pola tarde. Pero xa lles dixemos que era urxente. Negativo. O que é urxente? Parece ser que Tecla ten a Willy retido, o coronel. Tecla. Nos acatamos a regra número 2, coronel. Non o avisamos porque estaba botando a sesta. Vai, focos. Oh, Ai! Uns minutiños máis ao sol e quedaredes a puntiño de caramelo. Maia, entretena que eu vou intentar romper isto. De acordo, xa. Oes, Tecla, e logo non che apetece que che conte un conto? Un conto? Apetéceme, sí, encantan os contos. Así abres mo apetito.
Pois era unha vez unha raíña araña que reinaba na pradería. Era moi linda e moi aquelada. Que era linda e aquelada. A verdade é que era cruel e arrepiante. Cruel. A xente queríalle moito. Andrómenas, a xente detesta as arañas. Que historia sen xeito. Tanto teño fame. E vos logo estaredes para comer. Non, a raíña araña era moi cruel e arrepiante e a xente aborrecía. Oh, que arteiros! Pasádeme para aquí! A miña orde! Soldados, acúdanlles a Maya e a Willy, rápido! A orde de vostede! ¡Veña, veña! ¡Objetivo conseguido! ¡Retirada! Cache na tose! Agora quedei sen merenda! ¡Victoria! Sí! Ben, Ben. ganamos nós! Ganamos nós! Prefiro 1000 veces merendar eu a que me merende alguén a mí. Aí falaches. Que, rapaces, ao final decidistes vos a vir. Pois... Afirmativo, xa que estamos, queríamos vos dicir que... Que o sentimos moitísimo. Cortámonos como uns cagarolas. Talmente. Tanto ten, ben está o que ben acaba. Un punto do dereito, un punto do revés. Ai, como teño a cabeza, perdínme outra vez. Claro, é que non me dou concentrado. Teño que saciar a fame como sexa.